cámara, macho. Não te tocou por pouco. Para aí que tá gravando para arriba. Ei. Para. Yo no me acordaba de mierda. Para. Debe ser así. Que mire ese. É que não deixo ahora. Para. Debe ser. Para, ¿cómo graba esto? Si se ve por aquí, graba por atrás. Así, hostia. A ver, ¿qué estás a mirar ahí? Ahí. Hostia, pues rozáchela. Bueno, Rozáchela, sí. é para eso. Pensa que ainda quero ver eu no vídeo, despois, Hostia. Más llevada que no se pasara. No se pasó, o penso que no, Se subía. No sé, a ver, deixa mirar. Ten aí un punto rojo, sí. Sí, está grabando. Ah, vale. Eu que aquí tamén salí por aí por río, igual que Dios, Aquí como niño entre rápido, estás jodido. Xa, tío, que non pensaba neso ahora. Como niño entre rápido, estás jodido. E pero me parece unha mierda de... Vamos, va. Que fixeches? Que fixeches? A ver, chía un pouco aí para cá. Non te por esta pedra, Te chaval. rebalaches ou que? Cago, tío. Que mal entrei, tío. Dios, entrei por esta pedra, non sei como te dixo. Non é católico tampouco. É por ser marín, que é pelo golpe de serviço. Bueno, seguimos. Marín está guai. Papán aí, macho. É que Marín está guai porque é natural. Sí. É o que é. Este xa é moi feito. Sí, este ya é moi elaborado. Fica! Hai que ver esa caída, Moisés. Caída? Vai aí. Mais ou menos. Sí. Mas foi Reprodúcenos aí, esa caída. unha parvada. Já estuvo guapísima. Foi como ele. Que a bicicleta ele marchou así. No, home, xa, vexo o asalto aquel de merda do camiño que fai así. E velo e dices, va, eso non é nada. Chego ali, merda, e dices, e máis adiante aquí espanzurrouse. Que? Vos pensamos, non? Imo! Sí, nos cafés. É máis que non tocaron xa, macho, cando caí.